a todo o mundo. Estamos aquí no Ferrado nunha nova conversa. Xa fixemos outros vídeos, outras conversas do Ferrado na política. E agora, pois, toca cambiar a temática. Imos falar de xeografía, de comarcas. Imos falar cun convidado moi especial, que é Borxa Neira, que xa o temos aquí na conversa. Imos introducilo agora mesmo. Que tal, Borxa? Hola, que tal? Como estades, Víctor e Xulio? Un placer estar aquí con vos e falar un pouco. Un placer para nós de terte aquí, porque seguro que vai ser unha conversa moi interesante. Chámome Borxa Neira, escribín o meu primeiro libro que se chama Mover os Marcos, a desorganización do territorio galego, publicado coa Través Editora. Eu son de Compostela, nacín no ano 89, mais vivo en Barcelona desde hai case 10 anos. Este libro é o fruto da emigración, que vos tamén supoño que sabedes bastante deste tema, e realmente foi concibido nese período de case 10 anos que estou vivindo fora da terra. Por que as comarcas? Pois porque o libro dos marcos, que é unha expresión moi galega, pois é referida especialmente ás comarcas, que se aprobaron no ano 97, mais hai outras propostas comarcais. É un tema que sempre me interesou, no que analizo un pouco todo o proceso de comarcalización que houve nos anos 90 para aprobar unhas comarcas oficiais, todos os estudos previos que houve, intentando dividir o territorio galego, tamén analizar as razóns de por que as comarcas oficiais non triunfaron, que realmente é un tema que dá para falar moito. Temos aquí o teu libro, o primeiro. O libro temos aquí. Perfecto. Cual consideras que a relevancia da comarca na historia da Galiza e tamén das parroquias? Home, pois as comarcas realmente son importantes porque falannos un pouco de todas as ciencias sociais, xa non só da xeografía ou da historia, falannos, por exemplo, da socioloxía, da etnografía, da economía, incluso, non? Podemos dicir que eu, polo menos no libro, refiro máis parroquias como as células da comarca, porque a interpretación clásica que houve no noso país é a de que as parroquias eran a administración territorial básica desde tempos inmemoriais, e a partir das comarcas, das parroquias, das freguesías, teceronse as comarcas. Outra cousa é cantas parroquias pertencen a unha comarca, non? Pero sí que é certo que teñen unha relación moi directa unha coa outra. Por exemplo, sobre todo nos 2 últimos séculos, as parroquias falannos, eran comunidades autárquicas, realmente, non? Soamente se saía da parroquia para ir á comarca, para ir á feira comarcal, a feira máis importante da comarca. E establecíase tamén, de algunha maneira, un vencello entre as diversas parroquias dunha comarca. En ese sentido, pois, teñen moita relación, sí. Xa coa urbanización, digamos, co éxodo masivo de xente do rural á cidade a partir dos anos 60, sí que é certo que as parroquias empezaron a minguar no que é a súa importancia como microespazos, e as cabeceiras das comarcas, as vilas e as cidades, convertéronse nas protagonistas demográficas, digamos, non? E nos lugares onde se estableceron os servizos xerais para todo o mundo, non? Bueno, aquí quería engadir unha cousa. Agora que estou vendo que estamos falando de parroquias, porque claro, nos aquí entendo que estamos falando de parroquias políticas, parroquias civis, non? Que son as que se divide, agora mesmo que se divide unha comarca un concello. Sí. Pero claro, tamén existen que non moitos, pero de vez en cando tamén son diferentes, que son as parroquias eclesiásticas. Sí. Que eu, por exemplo, tiña un exemplo na miña aldea, que tiñamos unha aldea do lado que era dunha parroquia política diferente, pero da nosa mesma parroquia eclesiástica, por exemplo, e 2 concellos diferentes, mesmo. Ui. Entón, realmente, cal é a diferenza entre parroquia
eclesiástica política, evidentemente, pois unha relixiosa, outra civil, pero realmente cal sería a primeira? Sería, entendo que a eclesiástica apareceu primeiro, quizá, e a política Sí. máis adiante, non? Exacto. Sí, a parroquia eclesiástica é o xérmolo pois, do que son as parroquias civís e incluso das comarcas, porque hai que recordar que os arciprestados, que son partizóns máis grandes do territorio, tamén foron esculpidos pola Igrexa e teñen unhas dimensións moi equiparables ás comarcas, digamos, non? Volvendo á pregunta, a parroquia eclesiástica cínguese ao terreo relixioso hoxe en día, aínda que durante moitos séculos pois se confundía. Eran o mesmo concepto e o propio crego era o líder, digamos, da comunidade, xa non só en termos relixiosos, senón civís. Xa co pasar do tempo, e nos tempos que corren actualmente, polo menos no mundo rural, adoitan coincidir as parroquias eclesiásticas coas civís, sendo o mesmo, pero hai casos como que acabas de comentar, e despois tamén nas propias cidades, nos cascos urbanos, pois sí que é certo que hai unha diferenciación enorme entre o que é unha parroquia eclesiástica que pode estar nun barrio, por exemplo, e a parroquia civil que recolle o nomenclator do Instituto Galego de Estatística. Neste sentido, creo que é mellorable a fixación de parroquias civís para adecuarse un pouco tamén a eses universos que se crean nas cidades, que son os propios barrios, e que de alguna maneira son herdeiros das vellas parroquias rurais, no sentido de tecer unha comunidade propia, onde todo o mundo se coñece. Realmente eu non teño o dato exacto, pero diría que en un 90 e pico por cento dos casos as parroquias eclesiásticas e civís pois son as mesmas. Pero sí que é certo que a Igrexa hoxe ten menos poder civil, non? Ti no libro mencionas dúas estruturas, dous conceptos xeográfico-políticos como son o primeiro, as entidades locais menores, das quais temos exemplos no país, pode ser véseme a memoria, Arcos da Condesa en Caldas, Bembrive en Vigo, non sei se Camposancos na Guarda. Correcto, sí. Beiro tamén creo que era, Chenlo no Porriño, bueno, digamos que hoxe en día hai 9 na Galiza. Claro. Como se explica esta entidade? Porque eu deberíame dicir que a maior parte da poboación, quitando a que vive nestas entidades, non sabe en que consiste, descoñece por completo. Sí, realmente é unha, digamos, unha fórmula administrativa moi pouco extendida na Galiza. Realmente é peculiar isto, porque na Galiza está máis ou menos a metade de todos os núcleos de población que existen en España. Núcleos, refírome a aldeas, lugares, non parroquias, pero igualmente hai moitísimas parroquias, e somente 9 son consideradas entidades locais menores. Houbo algunha máis durante o século XX que, co pasar do tempo, pois convertéronse en concellos. Ocorreseme agora o caso de Rábade ou de Pontecesures, e hai algún máis. Pero é moi curioso, e isto ten que ver tamén con un escepticismo que houbo no seu momento, despois de que se configurasen as provincias e os concellos no século XIX. Digamos que a administración estatal intentou dotar de certa personalidade xurídica en lugares como a Galiza, Asturias, con poboación moi dispersa. Intentouse recoñecer xurídicamente esas parroquias, que daquela tiñan moita máis vitalidade que hoxe en día. Para iso, os propios líderes locais das parroquias tiñan que achegar unha serie de documentación para seren recoñecidas como entidades locais menores, non? A maior parte dos líderes, dos propios veciños e veciñas, pois decidiron que non era necesario, non se fiaban tampouco moito porque non estaban moi conformes, en moitos casos, coa distribución municipal,
non viron necesario ese trámite porque, como xa dixen, daquelas parroquias eran células de vitalidade total, sen un recoñecemento explícito a nivel xurídico, entón víano como un requisito non necesario. Foi quedando así, ata o día de hoxe, en que xa realmente as parroquias perderon un pouco esa aura de microuniverso, que os concellos gañaron un pouquiño de peso como lugares de referencia local, sen que as comarcas, digamos, as capitais comarcais perdesen a súa influencia, mesmo ao contrario, non? Que moita xente di, pois eu son da zona de, eu que sei, de Sarria, non? En vez de dicir a súa parroquia ou o seu concello, pois din Sarria. Por poñer un exemplo, pero sí, é moi curioso isto das entidades locais que noutras zonas de España son moito máis comuns. Quero recordar que en Castela e León hai como unhas 1000 ou así. Está o tema das pedanías, non? Tamén, eso é como os lugares aquí, o das pedanías, eso, non sei se é o equivalente. Sí, existen a figura de alcaldes pedáneos. Sí, exacto. Aquí na Galiza tamén existen algúns alcaldes pedáneos nomeados polos propios concellos, polas corporacións municipais, pero é na menor parte dos casos. Tamén un pouco para intentar que non se perda esa identificación parroquial histórica. Claro. Pero sí, as pedanías, pois, por exemplo, en Andalucía, non? En Valencia, penso que tamén, pois son núcleos menores de poboación que veñen a ser un pouco, pois iso, as entidades locais menores. O último concepto que sería o das mancomunidades. Que sería unha mancomunidade? Pois as mancomunidades, digamos, podémolas definir como asociacións voluntarias entre varios municipios que se xuntan pois para ofrecer un determinado servizo. Moitas veces están vencellados pois a recollida do lixo, a xestión dos bosques, por exemplo, do monte, a auga tamén, o servizo da prestación da auga. Realmente non son exactamente iguais ás comarcas, aínda que en moitos casos coinciden coas comarcas que se oficializaron, pero sí que é certo que un concello, por propia vontade, pode pertencer a máis dunha mancomunidade. Isto non pasa coas comarcas. Un concello ou unha parroquia pertence a unha súa comarca. E digamos que son asociacións voluntarias. Esta é a gran diferenza con respecto ás provincias, ás comarcas, aos concellos, etc. Digamos que é a asociación voluntaria máis común. Despois están os consorcios tamén, non? Córreseme, por exemplo, o consorcio de concellos do Camiño Francés, de Santiago, que máis ou menos ven a ser o mesmo, non? Tamén unha serie de concellos que se reúnen para prestar uns servizos concretos. Sobre isto, simplemente por meter alguna anécdota ou comentar así un pouco, non sei se me estou equivocando quizá con outro tipo de cousa, pero non pasou unha vez que nos comentara alguén o tema este entre Pontevedra e Poio, non? Como o dos bombeiros, como foi a cousa esa? Sí, por exemplo, o mapa de distribuición comarcal dos bombeiros, os bombeiros de Poio están na mancomunidade do Salnés, non na de Pontevedra. Sí. Entón, hai un incendio ao lado, non sei se en Campañó, por exemplo, que é unha das parroquias de Pontevedra que está pegada a Poio, e os que están ali ao lado, a 1 kilómetro, non poden ir. Claro. Sí. Estas son as cousas negativas, podemos dicir, das fronteiras. Que eu penso que ata certo punto son inevitáveis, pero sí que é certo que moitas veces a diferenciación, os propios marcos non axudan á hora da verdade, non? En concreto, este caso de Poio é bastante peculiar, porque Poio non é o Salnés propiamente dito, como a nivel xeográfico, está moito máis vinculado coa cidade de Pontevedra que con Cambados, por exemplo.
pero aí está, na mancomunidade dos bombeiros. Supoño que é porque o Concello de Poio viu que era a mellor opción. Realmente ese é o espírito das mancomunidades, a liberdade, digamos, de pertencer de alguna maneira a un lugar ou a outro para un determinado servizo. Xa falar máis sobre comarcas, historia das comarcas, e máis sobre algún detalle xa máis concreto do teu libro. Temos aquí unha chea de cousas para falar, pero podemos comezar senón falando un pouco polo comezo, digamos, o plano comarcal que temos agora mesmo, que se non teño aquí mal apuntado do ano 96, pode ser? Ou 97? Aprobouse no 97. Realmente foi un proceso que levou uns cuantos anos. Claro, pois precisamente porque se realmente o estatuto xa levaba xa máis dunha década, levamos con esta nova Constitución xa bastante tempo, por que se tardou tanto en facer este plano comarcal se realmente era unha parte importante, non, da nosa xeografía? Por que aconteceu isto? Pois sí, porque realmente, precisamente, o Estatuto de Autonomía recoñecía as parroquias e as comarcas como formas de organizar e de entender o territorio propias da Galiza. E realmente tardouse porque nas dúas primeiras legislaturas da Xunta de Galicia as prioridades pasaban máis por outro tipo de temas, quizáis máis temas de conseguir transferencias para Galiza, ou seja, de pedirlle ao Estado unha serie de competencias para que a Xunta pois fose adquirindo un certo peso institucional. E digamos que as parroquias e as comarcas quedaron un pouco aí esquecidas, porque xa existían as provincias e os concellos, pero realmente foi Manuel Fraga que entre as súas luces e as súas sombras tiña unha luz, eu considero que era unha luz, que era de intentar na súa primeira legislatura establecer un mapa comarcal oficial. Chegou á Xunta no ano 90 e digamos que boa parte desa década estivo dedicada a atopar as comarcas máis idóneas. E para iso contratou, digamos, ou fichou para a Xunta un xeógrafo da Universidade de Santiago que se chama Andrés Precedo Ledo. Ele é o verdadeiro creador das comarcas que hoxe podemos estudar na escola. Andrés Precedo Ledo, digamos que xuntou unha serie de especialistas, sobre todo en cuestións xeográficas, para deseñar un mapa comarcal. E cando xa tiña, bueno, el realmente xa levaba unha década ou 2 décadas de estudos sobre a cuestión. Cando xa o seu gabinete pois estableceu un esbozo, un boceto de mapa comarcal, achegouse aos concellos un cuestionario para ver si estaban de acordo coa comarca que se lles asignara, unha serie de cuestións tamén de proximidade, dos servizos e demais. Como houve unhas cuantas alegacións, pois houve unhas modificacións aí tamén curiosas que ao final todo é política, non? Supoño que tamén houve aí presións políticas de certas áreas, de certos concellos que ao mellor querían verse recoñecidos como comarca propia. E ao final, pois foi no ano 97 que se aprobaron. Foron prácticamente 7 anos de estudos. E ademais porque se pretendía, non é soamente o feito de debuxar un mapa sobre o papel, era tamén unha superestructura, para o meu punto de vista excesiva, moi excesiva, de administracións públicas baseadas nestas novas comarcas, sen chegarlles a dar un papel protagonista, nin de delegar, por exemplo, unha serie de prestacións de servizos ás comarcas, quitándollas, por exemplo, as provincias ou os concellos, senón que eran máis comunidades estatísticas, turísticas, de incentivación da economía local, sobre todo nas zonas rurais.
digamos que ese foi o motivo maior, digamos, deste longo tempo de confección das comarcas. E anteriormente a este, existiron outros proxectos de comarcalización da Galiza? Sí. De feito, o propio Otero Pedrallo, no primeiro terzo do século XX, pois xa falaba das comarcas galegas, tiña un libro super extenso do territorio galego, facendo referencia ás comarcas, realmente un libro moi interesante que eu recomendo, aparte do meu libro, claro, pero realmente era un home que sabía moito deste tema e foi unha fonte principal para min para documentarme, sobre todo para coñecer máis o territorio. Tamén Antón Fraguas, na década dos anos 50, fixo unha achega moi importante, pero digamos que o volume maior de estudos, sempre dentro do ámbito universitario, académico, foi coa chegada da autonomía despois do franquismo, porque se viu nese período histórico a oportunidade de que a Galiza fose, por fin, un territorio autónomo, con administración de seu, con partizóns territoriais de seu. Foi unha época moi prolífica neste sentido. Destaca, por exemplo, o traballo do colectivo Escola Aberta, que tiña, digamos, unha visón máis, digamos, máis enxebre, por dicilo de algunha maneira, en contraposición á da profesora Rosario Miralbés, que era aragonesa, e que foi destinada a Galiza para estudar as comarcas, co paso dos anos foi adquirindo coñecemento sobre o territorio galego, pero tiña unha visón máis, digamos, máis parecida ao que se pode ver noutras zonas de España. Xa nos anos 90 tamén é importante, por exemplo, a chega de Álvaro Xosé López Mira, que, por certo, escribiu o meu prólogo, profesor da Universidade de Vigo, e máis recentemente eu destacaría dúas achegas, que son a do Partido da Terra, que creo que xa non existe, pero foi un partido político que non chegou a ter representación parlamentaria, que propuxo unha comarcalización a partir das parroquias, o cal era bastante novidoso, e tamén o de Nós Unidade Popular, outro partido político, que neste caso se basearon máis nos concellos, máis que nas parroquias. Así que propostas houbo moitas, pero a que triunfou foi somente unha, e iso de que triunfou pois é relativo, porque ao pouco tempo de se aprobaren as comarcas, pois xa foron relegadas por unha serie de cuestións, non? De disputas aí e demais, e hoxe en día, pois xa desde fai anos, pois non teñen apenas relevancia a nivel popular, nin sequera na administración pública, poderíamos dicir. Son elementos estatísticos. Claro, ti, por exemplo, acabas de introducir unha das propostas que probablemente sexa, bueno, non sei, Xulio, pero eu é a única que coñezo, que é a de Nós Unidade Popular. Para o mundo da, bueno, a familia política do soberanismo galego, é realmente o único mapa comarcal alternativo ao oficial. Ti, que opinas desta proposta? A ver, eu valoro positivamente todas as propostas porque, a ver, eu tamén de algunha maneira, eu creo que cada persoa ten un pouco a súa visión, a súa proposta de algunha maneira. O feito xa de que alguén faga unha achega eu valoro positivamente. En xeral, é bastante positivo, eu vexo bastante ben o mapa de Nos pero tamén digo que foi un erro, do meu punto de vista, basearse nos concellos e non nas parroquias para deseñar unha alternativa comarcal. Sí que é certo que tamén como diferenciación con respecto ao mapa oficial xuntaron varias comarcas, por exemplo, a Mariña, que oficialmente son 3, a occidental, a oriental e a central, pois para nós era unha única comarca. Por exemplo, non? Recuperaron tamén algún nome histórico, como o de Trasancos, que na comarcalización oficial pois foi ignorado.
E tamén unha achega importante que eu creo que é por iso que se ve como unha alternativa moi potente é a de incluir as comarcas irredentas, que lle podemos chamar, que son as da área galegofalante que non pertence hoxe en día a Galiza. O Bierzo, a Sanabria, etc. O Eunavia tamén. Eu penso que estou en xeral de acordo, pero penso que debían ter sido un pouco máis analíticos no tema municipal e tamén provincial, porque ao final respeitaron totalmente os lindes provinciais, que recordemos que nos nacionalistas, sobre todo de principios do século XX, foron moi criticadas por non seren reais, non seren realistas co que era un movimento da sociedade galega. Claro. Claro, é que a propia división provincial de Javier de Burgos do 1833 influe moitísimo na propia visión que nos poidamos ter das nosas comarcas. Sí, totalmente. Eu creo que a influencia foi moi avasalladora no senso de que, por exemplo, hoxe en día non está no debate, pero as provincias históricas eran 7, non tiñan nada a ver con as actuais, exceptuando Ourense, que é Sí. que eu creo que mantivo máis unidade. Pero, non sei, ti que opinas da división de Javier de Burgos? E outra pregunta, bueno, aparte, houve algunha proposta anterior a do 33 en cuanto á división provincial no Estado español? Sí, a ver, eu particularmente a partizón que hoxe coñecemos, que é a de Javier de Burgos, eu vexo un pouco fora de contexto no caso da Galiza. Non son provincias excesivamente grandes en comparación a outras provincias españolas, ao fin e ao cabo non se axustan ben de todo ás áreas funcionais, que era o concepto que utilizaba Precedo Ledo, para designar as áreas de influencia das cidades principais da Galicia, das vilas principais. Precedo falaba, creo que era de 12 áreas, que son as das 7 cidades e varias máis, non? Esa partizón, por exemplo, de áreas funcionais pareceme máis realista que a das provincias, porque eu, por exemplo, que son de Santiago, de Compostela, teño preto a zona da Ulla, o río Ulla fai de linde entre as dúas provincias, a Coruña e Pontevedra, cando a xente das dúas beiras se comunica con total fluideza. Xeográficamente é un conxunto comarcal, con trazos endográficos propios, como o do Entroido. Realmente é un bo exemplo de que as provincias quedaron obsoletas, no caso galego. Mesmo as provincias do Reino da Galiza, as 7 provincias, pode que fosen máis realistas nese sentido. Que igualmente chamanlle provincias, nesto fago un inciso, pero eran máis comunidades de recadación de impostos, non eran provincias como as entendemos hoxe, non? Cunha serie de competencias máis amplas. Pero igualmente eran como áreas máis axustadas á realidade galega do momento. Antes de Javier de Burgos, nos anos precedentes, nos 10, 15 anos anteriores, houve unhas cantas propostas de provincias para toda España, e no caso galego, que, por certo, recollo bastante ben no meu libro aí cos mapas, hai algunhas variacións, chegouse a estudar a posibilidade de artellar 5 provincias en vez de 4, porque sí que é certo que houve pugnas entre as cidades. Santiago, por exemplo, que viña de ser a provincia maior en extensón no Reino da Galiza, pois deixou de ser capital de provincia, porque digamos que quen impulsaba estas novas provincias do século XIX eran os liberais que estaban en contra da Igrexa. Non querían que unha cidade como Santiago, tan eclesiástica, tivese tanta influencia. Entón deronlle peso a Coruña, non? Entón houve aí pugnas entre cidades, Coruña e Santiago, tamén entre Vigo, Pontevedra e Tui, e nas diversas propostas que houve antes de Javier de Burgos,
pois unhas veces dábase a capitalidade a Vigo, outras veces a Tui, outras veces a Pontevedra, que ao final gañou a opción de Pontevedra, e tamén con variacións. Algúnas comarcas, por exemplo, recordo que había unha proposta, creo que era de Felipe Bauzá, onde a zona de Chantada, o Lemos, pertencía á provincia de Ourense. Mesmo penso que o Carballiño, en algunha proposta, pertencía a Pontevedra e o Ribeiro. Ou seja, unha serie de variacións que incluso se notan na Galicia irredenta. Houve algunha proposta que incluía o Eunavia como parte da provincia ou ben de Lugo ou de Mondoñedo, que era tamén outra candidata a albergar unha provincia. Sí. Entón, si, houve moitas propostas tamén naquela época, pero ou ben non se implementaron ou duraron moi poucos anos, e a que triunfou foi a de Javier de Burgos, que xa ten casi 200 anos de historia. Sí, que, por exemplo, agora falamos aí de disputas, non sei moi ben como foi a historia, creo que foi tamén no século XIX, non? Co tema das provincias, non sei se era polo tema da Deputación de Pontevedra, houve aí unha disputa entre, bueno, sempre houve rivalidade un pouco histórica entre Pontevedra e Vigo, non sei como foi a cousa esta de que entraron na Deputación a arrasar con todo, ou eso, sí, sabes? Sí, como era? É que aparte, eu son de Pontevedra e Xulio de Vigo, o sea... Vaya. Eso creo que foi, que non sei se foi 1836, bueno, o impasse aí, como que a Deputación de Pontevedra xa estaba aceitada polo Estado, e creo que a Deputación de Vigo creou a burguesía viguesa do momento, e mesmo chegaron a atacar e a roubar e a facer espolio da documentación que había en Pontevedra. Mi madriña. Sí. Isto peor que os derbis. Sí. Total, total. Co selo da Deputación de Vigo e todo o tema, sí. Sí, eu creo que, polo que teño entendido tamén agora coas áreas metropolitanas, que é un concepto bastante contemporáneo, moderno, que, sobre todo no caso de Vigo, un pouco para corrixir ese erro, se o podemos chamar así, non? Non sei se chamalo erro, que non se me enfaden os de Pontevedra, pero digamos que os de Vigo que teñen esa reivindicación histórica, pois a través da área metropolitana o que se pretende, polo menos na práctica, é darlle á área metropolitana as competencias que son propias da Deputación de Pontevedra, pero para o territorio da área metropolitana de Vigo. Quizáis o camiño, antes que falábamos das provincias, de que eran obsoletas e demais, quizáis estaría mellor pensarmos en comarcas e en áreas metropolitanas, nas áreas con máis poboación, que penso que se axustan máis á realidade do século XXI, que é no que vivimos, porque a historia é moi interesante, hai que tela en conta, pero hai que ter moi en conta tamén o mundo no que vivimos. É un mundo que supoñemos que nos espera, non? A curto ou medio prazo. Claro, nos tiñamos precisamente esa pregunta preparada. O sea, como poden afectar as áreas metropolitanas as comarcas? Pode ser, de feito, unha suplantación de moitas comarcas, en especial se falamos das 7 grandes cidades galegas. Sí, realmente estou pensando, por exemplo, no caso de Compostela, que a comarca oficial é bastante ampla, máis ou menos axústase co que podemos considerar a área metropolitana de Compostela, non? Sí que é certo que no caso da Coruña e de Vigo, as comarcas oficiais casi que quedan pequenas, porque a zona de Tui, por exemplo, está moi vinculada a Vigo tamén, non? E Tui non deixa de ser o Baixo Miño. Entón, sí, por unha parte, penso que as áreas metropolitanas poden substituir as comarcas de alguna maneira, pero tamén temos que debater ou reflexionar sobre que tipo de comarcas queremos, se máis ampliadas, máis reducidas, en termos espaciais, porque incluso
algúns estudosos, algúns académicos falaban de comarcas, pero falaban tamén de rexións, de áreas supracomarcais, de áreas funcionais, que non deixan de ser aglutinacións de comarcas, que tamén teñen un certo sentido, sobre todo nos termos actuais da influencia que teñen a Coruña e Vigo, non? Por exemplo, no caso da Coruña, La Laracha, Carballo, son bergantiños, pero tamén son parte da área da Coruña, non? E se xa o estendemos cara ao norte, pois Ferrol non deixa de ser un mesmo espazo urbano, non? Que con dous polos, digamos, como lle chaman os xeógrafos. Un polo principal que é o da Coruña e un secundario que é o de Ferrol. Entón, claro, tamén hai que saber que camiño queremos tomar no tema das comarcas e adaptalo a realidades metropolitanas que existen hoxe en día, porque realmente teñen moitas posibilidades como espazos a vertebrar. Por exemplo, sei que hai, porque sempre con estas cousas, ao final, poñer o que dicíamos un pouco antes, que poñer fronteiras ou poñer marcos, ao final, sempre a xente nunca está contenta. E nunca... claro, por exemplo, no caso de Ferrol, que claro, Ferrol e as comarcas que están alrededor de Ferrol, pois eu creo que das máis quizá deprimidas económicamente, demográficamente. Claro, está por unha parte a comarca de Ferrol, e se non me lembro mal, despois está a proposta de Ferrolterra, que creo que agrupa Eume Ortegal, non? Pode ser. Pero claro, hai tamén pois, moitas críticas, non? Pois por parte de Ortegal, por parte do Eume de, claro, Ferrolterra, pois, unha forma de absorber, digamos, esas comarcas. Pero claro, por outra parte, pois tamén supoño que é beneficioso, sobre todo no contexto eso, de que xustamente Eume Ortegal, quizá das comarcas que están perdendo máis poboación, das máis deprimidas, entón, claro, ao final hai que buscar un balance entre intentar agruparse, pues, digamos, para obter beneficios, pero claro, sen perder identidade, non? Un pouco ese... Exemplos como eses, eu creo que hai bastantes, verdad? É que nós sempre falamos moito destes temas, que temos moitísimos exemplos no país. Non é só Ferrolterra, eu que sei, por exemplo, a mí o que me toca de perto. Terra de Montes é unha comarca que se cargaron, esa comarca non existe, debera de existir. Tabeiros de Terra de Montes históricamente non se axusta unha realidade. A fusión de concellos, Cerdedo co Tobade, dende un punto de vista histórico, non é unha fusión que non ten ningún tipo de sentido. O tema é como se pode artellar a duplicidade de o que ven do pasado, a historia dos marcos e a nova realidade política e xeográfica actual. Pois, eu particularmente, e isto lino de algúns libros, de algunhas propostas que houve, sobre todo no que levamos de século XXI, porque facendo un pouco de memoria, cando foi a crise do 2008 e anos posteriores, falouse moito da fusión municipal. E, de feito, temos dous casos que un nomeáchelo ti, que é o de Cerdedo co Tobade, que foron máis experimentos con gaseosa que outra cousa. Non deron paso a un proxecto nacional galego de fusións. Pero hai estudosos, eu comparto esta perspectiva, que defenden que precisamente para chegar a unhas comarcas, digamos, potentes, que realmente teñan sentido, o que se debería facer é precisamente unha fusión de municipios a nivel comarcal, incluso mantendo a independencia dos actuais concellos, como áreas de xestión ou áreas estatísticas para que non se perda esa, digamos, esa esencia local. Os concellos, de alguna maneira, verían a sustituir as parroquias tradicionais, non? Neste contexto, nesta proposta. De feito, unha das persoas que falaba deste tema era Román Rodríguez, que é o actual conselleiro de Educación, que é xeógrafo, e durante anos dedicouse ao estudo das comarcas. Precisamente, el que está na xunta, pois, home, ten unha oportunidade boa para abrir este debate no seu do goberno galego, non? Outra cousa é porque non o abre, ou porque hai outras prioridades, non? Pero realmente ese pode ser un camiño intermedio
que nos pode levar a unha Galiza de comarcas. Ademais, unha fórmula legal válida, que haxa unha serie de concellos que se agrupen e que formen un concello comarca, que é o concepto que utilizan algúns académicos. No caso da Terra de Montes, eu vexo clarísimo. Os concellos de Forcarei e de Cerdedo pois forman unha unidade histórica. Realmente a Terra de Montes é un exemplo claro da historia das comarcas, de que é un territorio secular, poderíamos dicir. Pero na proposta oficial foi incluído coa zona da Estrada, e así quedou, e agora pois está aí nunha especie de limbo, porque a área de Cotobade depende máis de Pontevedra, de Cerdedo non se sabe moi ben se segue estando máis vinculada á Estrada ou a Pontevedra, en fin, partiron a Terra de Montes ao final, que non ten moito sentido. Sí. Que máis temos por aquí? Eu, por exemplo, falando deste tema, claro, falando un pouco sobre, pois eso, o tema de revitalizar, digamos, as comarcas, as parroquias mesmo, pero claro, por exemplo, a nivel provincial, creo que, vamos, é unha crítica histórica, pois, a, digamos, o plan de Javier de Burgos, que como, digamos, o ano da infamia. Sí, sí. Pero claro, realmente, como que moitas veces podes ler ou escoitar, pois eso, o tema, pois, por exemplo, das antigas 7 provincias, non? Do reino medieval. Claro, realmente eso tería algún sentido hoxe en día ou realmente deberíamos centrarnos, pois, o que ti dis, estamos no século XXI, vamos centrarnos máis, pois, en comarcas, en áreas metropolitanas. Realmente tería algún sentido hoxe en día dicir vamos meter outra vez as 7 provincias ou é unha cousa xa de que non tería moito sentido? Home, metelas así tal e como existían, igual non é o mellor, pero sí que é certo que fai falta mover os marcos, como digo eu no título do libro, porque os concellos do rural están cada vez máis despoboados, teñen cada vez menos recursos económicos, menos capacidade económica para afrontar todas as competencias que lle son transferidas aos municipios. En algún momento, dentro de 10, dentro de 20 anos, non sei ben canto, pero en algún momento será necesario abrir este debate, porque os concellos no rural, especialmente, non van ser capaces de subsistir económicamente, seguramente se terá que recurrir á fusión municipal con parámetros probablemente comarcais. Incluso nas áreas metropolitanas, se ben o miramos, tampouco é que teña moito sentido xa os concellos, porque penso, por exemplo, no concello de Culleredo, que ten como núcleo principal o Burgo e a zona de Vilaboa, a parroquia de Rutis, digamos, a parroquia civil de Rutis. Culleredo como tal, pois, bueno, é unha parroquia máis, e ao fin e ao cabo están todas vinculadas á Coruña. Entón, ata que punto ten sentido conservar o concello baixo esa perspectiva, non? Igual, nese caso, habería que falar máis de parroquias, volvendo un pouco ao tradicional, parroquias cun autogoberno dentro dunha gran Coruña, ou bueno, non sei, eu para min esa é a mellor opción, pero os concellos para min teñen unha data de caducidade que non se sabe ainda exactamente cal é, pero os concellos como os coñecemos hoxe en día, non digo que non poidan seguir existindo, pero cunhas maiores dimensións máis propias dunha comarca. Entón, aí sí que xa veríamos por fin que as comarcas, como espazos intermedios entre a provincia e a parroquia, teñen un verdadeiro sentido. Claro, tío, o fenómeno que comentas xa existiu na Galiza urbana, nas 7 cidades, o que pasou foi houve unha extensión das mesmas e houve que adecuarse a iso. Concellos pequenos, como pode ser a miña parroquia, falo porque é o que me toca, Mourente foi concello no século XIX e foi anexionado por Pontevedra. Xeve, Ponte Sampaio, o caso de Santiago Conxo, Vigo, que sei, Lavadores, Bouzas, exemplo, sí.
Exacto, sí. Xa existen exemplos fai nada no século pasado no noso país. Sí, é que os exemplos existen, o que pasa que sí que é certo que daquela esas fusións fixéronse como absorcións, realmente eran absorcións, sen deixar que houvese un autogoberno para esas zonas absorbidas. Igual a fórmula máis idónea nos tempos actuais, ou polo menos para contentar ao máximo de xente posible, Claro. sería o de que as parroquias ou os actuais concellos conserven unha certa autonomía dentro deses espazos administrativos. Penso que esa é unha boa fórmula, que de feito as comarcas oficiais non triunfaron en parte por iso, polas propias presións dos concellos, dos alcaldes, que non daban o seu brazo a torcer. As diputacións provinciais tamén se opoñían ás comarcas porque tiñan medo a que lle quitasen competencias, en fin, as comarcas oficiais tiveron moitos inimigos. Se realmente queremos unha Galiza próspera, pois eu penso que o camiño vai polas fusións entre os concellos e en deseñar comarcas, concellos comarca. Eu teño aí unha pequena dúbida que máis do que ti podes pensar. Cal pensas ti que pode ser do mapa comarcal oficial? A comarca con menos sentido histórico, xeográfico, comercial. Un exemplo que digas ti, paradigmático de por que esta proposta non triunfou. Déixame pensar, porque pode haber varios casos por aí, Claro. pero, por exemplo, comentábamos antes o da Mariña, partida en 3 comarcas, cando en realidade é unha área, chamémoslle comarca, chamémoslle rexión, é unha área con diferentes subcomarcas, iso sí que é certo, pero que en ningún caso se dividen en occidental, central e oriental. Por exemplo, está o Valadouro como comarca natural e en ningún lugar está como recoñecida como comarca, non? Pero ese é un exemplo. O de Tabeirós, Terra de Montes, para min tamén é flagrante, porque a Terra de Montes históricamente non tivo nada que ver coa estrada, e únicamente o vínculo se foi tecendo nos últimos anos a raíz da mellora das comunicacións por estrada. Despois tamén é certo que hai comarcas que eu considero ben definidas e que a nivel social teñen unha certa cohesión, como Valmiñor, que non están recoñecidas como comarcas oficiais. Existen moitas iniciativas por parte dos 3 concellos desa comarca natural, para seguiren xuntos na prestación de algúns servizos, con independencia de Vigo, porque ao fin e ao cabo dependen en boa medida de Vigo, non? Pero, sí, despois tamén comarcas moi pequeniñas, como a de Muros, que xunta Muros e Carnota, que hai tamén aí unha certa rivalidade, non deixa de ser unha comarca pequeniña tamén. Bueno, pero en cambio hai outras que sí que teñen todo o sentido do mundo, porque veñen do legado dos celtas, incluso, non? Dos povos que habitaron a Galiza antes de que chegasen os romanos, Tribes, Valdeorras, a zona da Baixa Limia, que realmente perviviron como áreas cohesionadas, tamén axudadas por factores xeográficos. Pero Bergantiños, por exemplo, hai moitos casos de áreas que sí que o Morrazo, de alguna maneira, tamén é un exemplo que eu considero exitoso, pero bueno, isto xa é entrar en valoracións subxetivas. O sea, a parroquia é unha figura xúdica e política que é xenuinamente galega. De feito, legalmente, a parroquia foi incluída no primeiro estatuto da Galiza do ano 36, que non se aplicou no que temos actualmente, polo que nos reximos, se rixe a Comunidade Autónoma Galega, é o do 81, o artigo 27. Ti, a que causas vinculas a súa perda de importancia? E outra cousa que, por exemplo, a xeración Nós sempre criticou, por exemplo, Castelao sempre defendeu que a parroquia tiña que ter
un poder político e organizativo propio. Cales son para ti as causas? E máis na Galiza urbana, porque eu creo que na Galiza urbana é moi evidente, máis que na rural. Sí. Pois na Galiza rural eu creo que a principal causa é a de que marchou moita xente das parroquias para vivir e traballar nas cidades ou nas vilas. Entón, de algunha maneira, a ver, isto está moi entroncado coas cambios económicos que se produciron no final do franquismo a partir de 1960 aproximadamente, porque o desenvolvemento dunha industria nas cidades foi a que provocou que moita xente do rural marchase ás cidades. E, de algunha maneira, aí rompeuse esa visión autárquica das parroquias e empezaron a perder un pouco a súa vitalidade, porque quedou especialmente a xente vella nas parroquias. E digamos que a xente nova somente iba nas fins de semana a comer os domingos, non? Como a quen di. Esa eu creo que é a principal razón. Tamén a existencia dos propios concellos como entes administrativos recoñecidos en detrimento das parroquias. O que pasa que isto notouse a partir, pois iso, dos cambios económicos dos 60, porque durante 100 anos ou máis os concellos existiron, pero as parroquias seguiron sendo fortes, non? Despois, cal era a outra pregunta que me dixeras, que xa non me acordo? Falamos das causas, que máis era? Que me dixeras algo máis, creo. Que por que casi nunca na historia tiveron un recoñecemento como do seu poder político ou organizativo? A ver, sí, realmente tiveron, ¿no? O que pasa que o que dicíamos antes, que estaba moi vinculado ao exercicio habitual da Igrexa, que era o de servir aos fregueses, dándolles xa non soamente o que é o servizo propio o servizo relixioso, sino tamén os servizos pois de o crego que era o líder da parroquia, non? E de algunha maneira era o contacto coas altas esferas das administracións, pero bueno, e xa acórdome agora de outra cousa que iba a comentar, que nas áreas urbanas as parroquias penso que tamén perderon un pouco o seu sentido porque fortaleceuse a creación de núcleos de poboación, de vilas. Por exemplo, Milladoiro pertence á parroquia civil de Biduído, inda a día de hoxe. Sí, sí. O cal, pois, a ver, non ten moito sentido, non? Porque o Milladoiro xa ten, creo que uns 13.000 habitantes. A zona rural de Biduído, pois, non chegará aos 2.000 ou así. Entón, eu penso que faría falta tamén revisar o mapa parroquial. Cando falamos de mover os marcos, ainda que eu me estou centrando moito no tema das comarcas, realmente necesítase unha revisión desde a base, desde a propia concepción parroquial, porque non é a mesma parroquia que veneraban ou da que falaban os nacionalistas da preguerra, non? Das Irmandades da Fala ou da Xeración Nós. Entón, eu tampouco vería con malos ollos, especialmente en áreas deprimidas económicamente, a fusión parroquial, a fusión de varias parroquias civís. Porque é o que dicíamos antes tamén, que están quedando despoboadas en zonas rurais. No caso das áreas metropolitanas, incluso dentro das propias cidades, as parroquias civís da Coruña, como poden ser Oza, Visma, creo que era, e algunha máis, non teñen sentido desa maneira. O que teñen sentido son os barrios. Os barrios poden ser incorporados, digamos, incorporados ao organigrama básico administrativo como unidades de xestión próximas á cidadanía. Entón, eu penso que en todas as áreas fai falta unha revisión. Eu
creo que non sei se mencionas no libro, agora non o lembro da memoria, pero ti estudaches ou coñeces se existe algunha diferenza entre a parroquia nosa e a freguesía portuguesa? Sí, vas sobre todo en termos administrativos, a freguesía portuguesa está plenamente recoñecida, con eleccións que lle chaman autárquicas, onde os propios veciños elixen os seus representantes. Incluso hai como dúas maneiras, así explicado resumidamente, hai dous xeitos de elección en función do número de parroquianos. Por exemplo, nas parroquias menos poboadas, vótase como a man alzada, podíamos dicir. No réxime que aquí en España, no Estado español, se coñece máis como Concello Aberto, que é pois a da asemblea, digamos, non? E nas freguesías máis poboadas, pois xa é unha elección máis sofisticada, con furnas e demais, e que é equiparable pois ás eleccións, por exemplo, estatais, portuguesas, legislativas ou nese sentido, os portugueses son un bo espello no que nos podemos mirar. De feito, penso que foi coa anterior crise económica, coa do 2008, houbo un exercicio de reducción de freguesías, de fusión, de unión de freguesías. O sexa, que aí parece que funciona. As freguesías teñen o seu propio poder local, teñen unha serie de competencias básicas. Porque en Portugal funciona ou se implementou e non se implementa na Galiza. Hai que recordar que o norte de Portugal é unha continuación da Galiza, en todos os termos, podemos dicir, non? Volvemos outra vez á falta de vontade, porque realmente o Estatuto de Autonomía está redactado de maneira que a Xunta poida desplegar unha serie de pois non sei como dicilo, pero de darlle pulo a esas parroquias e ás comarcas como entes administrativos xenuínos. Entón, somente hai que facelo, que se di axiña, pero por algo hai que empezar, non? Abrindo un debate, falando do tema. Este tema penso que era que estaba esquecido e eu a impresión que tiña é que non saía do círculo académico. Eu pois intentei de alguna maneira abrilo á sociedade en xeral, que poida estar interesada na xeografía, na historia, en xeral no territorio, que entre todos pois poidamos entender a necesidade que hai de mover os marcos. Este fenómeno das freguesías tamén se deu no Couto Mixto, nos povos promiscuos. Sí, o que pasa que aí, se non recordo mal, a ver, este é un caso un pouco particular porque este territorio segue reivindicándose como territorio autónomo de alguna maneira, non? Ainda que sexa ao mellor máis con actos simbólicos, pero de alguna maneira o Couto Mixto podería funcionar como unha freguesía propia dentro pois dun concello que lle podemos chamar a Limia ou, bueno, o que decida a xente. Eu tampouco son partidario de que un grupo de expertos nunha mesa, sentados á mesa, se poñan a debuxar liñas nun mapa. Penso que debe ser un proceso participativo, o de mover os marcos. Sí, o Couto Mixto é un exemplo de todo isto, sí. Claro. Iso, despois faremos a pregunta final deste bloco, pero claro, agora están falando tamén un pouco sobre cuestións un pouco transfronteirizas con Portugal. Sí. Únicamente mencionar, tamén para saber a tua opinión, a tua relación sobre isto, que tamén falando sobre o século XXI, pois serían as novas propostas que hai, digamos, a nivel europeo, internacional, como serían as eurorrexións, que creo que é a eurorrexión Galiza, Norte de Portugal, e máis concretamente que existen, pois, unha serie de eurocidades, que non sei se chamar de cidades, porque se chaman así, ou eurovilas, non? Sí, eurovilas. Como Tui Valença, por exemplo. Realmente... Verín e Chaves, tamén. Verín e Chaves. Salvaterra Melgaso ou Monsao. Monsao, Arbo Melgaso. Pode ser.
Si, non sei se, por exemplo, agora querían facer entre a Guarda e a Camiña, non sei se había un proxecto, por exemplo, facer unha ponte, creo. Ao final, claro, eu creo que sí que pode ser positivo, non? Que existan estas propostas, non? Ti que pensas? Crees que é máis algo Sí. sobre o papel ou que realmente está servindo para algo este tipo de... Eu penso que deben existir estas propostas e quero pensar que sirven para algo. Eu penso que efectivamente estas propostas da Unión Europea, pois digamos, para fomentar a cohesión entre territorios veciños de estados diferentes, realmente está axudando. O Baixo Miño, en concreto, é un exemplo moi claro. Nos últimos anos, se non recordo mal, construíuse unha ponte máis entre Goián e Vilanova de Cerveira, creo que se chama, non? A vila que está ao lado. Sí. E ao fin e ao cabo foméntase a relación entre os dous territorios que xa de por sí existía. Non é que a Unión Europea agora inventase o concepto de eurorrexión ou de eurocidade porque lle parecía moi bonito. Realmente isto ten un fundamento histórico e socioeconómico. Os relacionamentos entre a Galicia e Portugal dende sempre foron intensos, a pesar de existiren as aduanas no seu momento, as barreiras montañosas na zona da Raia Seca, sempre houbo un relacionamento, ás veces fora dos marcos da legalidade, non? Pero a relación sempre existiu. Eu penso que este tipo de iniciativas da Unión Europea o que fan é precisamente, por unha parte, recoñecer este pasado e, por outra, axudar a que se fortaleza e a que permaneza no tempo. Eu, penso que, ademais, a Europa debe ser a Europa das rexións ou dos países máis alá dos estados, non? Penso que a Galiza, aínda que non sexa un estado propio a día de hoxe, pois, lóxicamente, ten uns vencellos máis fortes con Portugal do que coa maioría das comunidades autónomas españolas. Iso é un feito, pero é normal porque somos veciños, non por outra cuestión, non? Lóxicamente por cuestións culturais que xa todos coñecemos. Sí. Así que eu vexo estas iniciativas moi ben, con moi bons ollos. Que tes un capítulo dedicado, digamos, ás comarcas irredentes, non? Sí, correcto. Nós xa aquí temos unha conversa moi interesante que sobre Galicia irredenta, con persoas... Con xente da Galicia irredenta. Das comarcas. Creo que era o alcalde de Porto, non? Sí, xente do Bierzo e xente da... Creo que de Onavia non puido vir ninguén. De Onavia non vi. Entón, nada, simplemente, pois, se nos podes, dicir un pouco que tratas nese capítulo en concreto, así brevemente, que é iso das comarcas irredentas. Pois, o termo de irredentas, que se utiliza moito, por exemplo, utilizaba o Nós tamén, tomei un pouco precisamente do profesor Álvaro López Mira, que nomeaba antes, que me escribiu o prólogo do libro, porque el publicou xa hai uns anos un libro que se chamaba Galicia irredenta, precisamente explicando a historia, os vencellos que nos unen coas comarcas, coas comarcas lindeiras de Asturias e León e Zamora, non tanto coa zona portuguesa. Pero tomei o termo de aí e o que eu conto neste capítulo, digamos que a motivación de escribir este capítulo está en que, ainda que non son parte da Galiza actual, teñen un vencello claro, xa non só lingüístico, a todos os niveis, con nós. Eu son partidario de que en algún momento, se a xente desa área pensa que é necesario decidir se cambiarse para Galiza ou permanecer onde están, pois que deberían ter o dereito a facelo, totalmente. Ademais, tamén eu penso que é como que quería ter un detalle, non? Estiven dubidando un pouco se incluir esta información ou non. O que fago é facer unha reseña un pouco xeral dos concellos que abranguen esta Galicia, estas comarcas irredentas, porque é certo que hai xente que sente un vencello moi forte coa Galicia, penso que é un detalle con esa xente que nos lembremos deles,
porque se movemos os marcos da Galiza administrativa actual, tamén debemos pensar en que os nosos veciños poidan mover os seus, incluso para que veñan con nós, se eles queren, non? Penso que era moi acaído falar deste tema, aínda que xa digo que é en termos xerais, non fago unha análise moi exhaustiva desas áreas, porque para iso hai libros máis especializados, pero sí que quería telos en conta igualmente estes territorios porque foron parte da Galiza en algún momento. De feito, a última enquisa que se fixo no Bierzo era mayoritaria acción como provincia propia, pero a integración na comunidade autónoma galega. Aí está, sí, é que é un tema que especialmente no Bierzo pois está aí latendo, cada certo tempo sai nos medios, obviamente isto non é do agrado de algunha xente, porque ao final todo isto é un xogo de poder, non? Bueno, pois que este territorio vaiseme para a comunidade do lado, non? Claro. Pero penso que os povos son libres de escoller onde queren estar, a quen queren pertencer. As comarcas que chamas ti comarcas silenciadas, que iso, de que tratas nese capítulo? Pois as comarcas silenciadas, ao que fago referencia é as propostas comarcais que existiron, que foron presentadas nalgún momento, especialmente antes de que se aprobasen as comarcas oficiais, e que non chegaron a maiores, digamos, non? Quedaronse ben propostas teóricas. Digamos que a razón fundamental de incluílas no libro é para que vexamos que non hai unha única maneira de interpretarmos as comarcas, por moito que en algún momento establezamos uns lindes oficiais para as comarcas, obviamente haberá disputas locais, territoriais, pero que hai diversas maneiras de entender as comarcas. Penso que non se poden entender as comarcas oficiais sen ese traballo previo que houbo. E tamén, do que falo nesta parte do libro, é das diferentes particións que existen para a prestación de servizos, porque é moi curioso que a marxe das comarcas hai unha partición que recorda moito a comarcal para cada área. Por exemplo, os xeodestinos turísticos son áreas intermedias que non se axustan nin ás provincias, axustan aos concellos, iso sí, pero non ás provincias, e que teñen unhas dimensións comarcais, pero son totalmente diferentes ás dos partidos xudiciais, por exemplo, que, por certo, serviron un pouco de base a Prece do Ledo para aprobar as comarcas que foron aprobadas, non? Despois, para a xestión do rural, hai outras particións diferentes. Digamos que cada sector da prestación de servicios ten a súa partición propia. O seja, non hai un consenso tampouco nese aspecto, e parecíame moi curioso e ao mesmo tempo un exemplo moi claro da desorganización do territorio galego, que é o subtítulo do libro. Quería contrapoñelo, non? O que é oficial, as diferentes versións oficiais, coas análises teóricas que se fixeron e que non chegaron a poñerse en práctica. Bueno, curiosidades, que o mundo das comarcas vai moito máis alá das comarcas que estudamos. Tamén teches algunha proposta, pero así a modo de conclusión ou de valoración, que crees cal sería o máis importante, por exemplo, a nivel comarcal e de organización que deberíamos facer, por exemplo, hoxe en día? Unha medida que tiveses que se urxente, ou das máis importantes? Pois, unha das máis importantes para min sería o de fusionar, facer unha análise exhaustiva de todos os concellos galegos e a partir de aí intentar reducir a planta municipal para crear comarcas, órganos de goberno comarcais que substitúen os actuais municipios, coa porta aberta que eses municipios sirvan a nivel estatístico para a xestión local,
das comarcas, a xestión, digamos, de cada área desa comarca, pero penso que eso sería o fundamental, por unha parte, e sobre todo bueno, que vexamos que isto non é unha cuestión somente de pintar unhas rayas nun papel, que nos afecta ao peto, a todos, porque se trata da xestión dos recursos públicos, dos recursos económicos. Nós contribuímos, non pouco. Entón, penso que temos que solicitar aos poderes públicos que fagan, que impulsen unha iniciativa, non? De retomar este debate, de valorar diferentes opcións administrativas que sexan, pois iso, consultadas coa sociedade, coas asociacións civís, coas que non sexa tampouco o froito dun partido político que teña maioría absoluta, que foi o que pasou ao final coas comarcas que se aprobaron nos 90, senón que sexa un consenso, digamos, non? Un exercicio común de moitos actores. Que iso precisamente foi o que en parte lastrou a comarcalización dos 90. Penso que por aí habería que empezar. Non é fácil, pero, polo menos, esta é a miña proposta, non? Despois xa cuestións máis concretas, máis profundas, como que tipo de comarcas se poderían implementar, se máis grandes ou máis pequenas, que tipo de xestión se reservaría para esas comarcas, obviamente valorar a sustitución das provincias e das súas deputacións en órganos, pois igual, máis acaídos coas comarcas, cos grupos de comarcas que existen. Bueno, realmente hai moito que traballar. E isto fixose en noutros sitios. Xa non falo somente de Portugal, falo de moitos estados europeos que reduciron o seu número de concellos a mediados do século XX, sobre todo. Tamén a raíz da crise do 2008 en Grecia e en Italia se reduciron. E aquí en España, pois, na Galicia en España é como que é un tabú o tema de reducir municipios, da perda de identidade local, non? É como unha ameaza constante. Penso que hai que deixar un pouco o medo a un lado e poñerse máis á obra. Pois nada, desde o Ferrado, como xa comentamos antes que temos o libro, así que nada, convidamos a que compredes e leades Mover os Marcos de Borxa Neira con A Través Editora. Eu creo que de verdade que é unha lectura moi interesante. Eu creo que sí. E nada, agradecemosche moitísimo que viñes falar connosco aquí para o Ferrado, e ademais tamén porque publicaches connosco tamén un artigo moi interesante. Graciñas, eu recomendo tamén ese artigo, se a audiencia non o leu, tedelo aí publicado na vosa páxina e que precisamente fala un pouco do tema do libro e nada, que agardo coincidir con vos próximamente e que sigamos colaborando xuntos, que foi unha experiencia moi grata. Pois sí, o mesmo dicimos, eu creo. Sí. A verdade que sí. Moito obrigado e parabéns de verdade polo traballo, porque está moi ben, está moi ben.